Buenas, nos encontramos con Anxo Iglesias, que es secretaria de la Asociación de Vecinos de Teis y un activista importante en el movimiento vecinal. Facemos o que podemos, ¿no? Muchas gracias por acompañarnos en nuestro nuevo espacio de Foro Hermes, y vamos a hablar de algo que, bueno, continuamente está en boca de todo, porque vosotros sí estáis tema P9, el tema de la ETEA. Bueno, vamos a tocar un poco lo que son cosas que tocan a la ciudad de Vigo. Empecemos por la P9. Hemos sabido por manos del alcalde, ahora vamos a ver si es verdad o no, que dice que estuvo en un cajón metido lo que es el proyecto con Ana Pastor y con De la Serna. ¿Vosotros qué información tenéis? Home, nos o que sabemos o que saíu nos medios de comunicación, nos o pasado mes de xaneiro o ministro anunciaba a supresión da peaxe Ral de Vigo e marcaba como un prazo, inicialmente non se marcaba un prazo, posteriormente se concretaba que sería no mes de xullo, non? A realidade é que estamos no mes de xullo, esa supresión non se vai producir, tamén é certo que neste momento hubo un cambio de goberno e sentímonos pois enganados, non? Porque sí que é certo que hubo un anuncio a raíz ademais dunha celebración dunha comisión bilateral de seguimento da P9 na que está a Xunta e está o Ministerio de Fomento e na que logo 2 meses de presión, quero lembrar que houbera inclusive pois nos convocáramos unha concentración a finais do ano pasado, en ese mesmo mes íamos a ter outra que logo tamén a celebramos igualmente e polo tanto había unha presión social importante, non? Eu creo que a reivindicación da eliminación da peaxe Ral de Vigo é un clamor social, non? Que acontece? Ben, a situación que nos atopamos agora, reitero, é que sentímonos enganados, defraudados porque houve un anuncio que non se concretou. Ben, o que sí é certo, dito isto, é que agora hai un novo goberno que ten que tomar decisións. ¿Habéis hablado con alguien del nuevo gobierno? Yo ahora, como reitero siempre aquí, hacemos la política municipal todos los días, el alcalde ha dicho, ahora tengo interlocutores. Me parecería lo más normal que el alcalde con vosotros se uniese y pusiese una reunión, tanto en un lado de la mesa el alcalde y vosotros y el nuevo gobierno. Sí, vamos a ver, nos sabes que non hai ningún problema en participar en calquera foro, calquera xuntanza, non temos ningún problema en reunirnos con calquera administración para falar calquera tema que afecte o barrio de Teis. O problema é que nestes momentos nós non temos ninguna resposta oficial. Nos quero lembrar que en un par de semanas presentamos un novo escrito dirixido ao ministro de Fomento, o novo ministro. Conforme houve o cambio de goberno a nivel de Estado, nos entendíamos que era unha oportunidade tamén para darlle un pulo á supresión da peaxe, non? Entón, diriximos un escrito tanto a Asociación de Veciños de Teis como a de Chapela, dirixido ao novo ministro, na que lle exixíamos non só a supresión do tramo Ral de Vigo de peaxe, senón tamén dúas cousas que para nós teñen moita importancia, como é a necesidade de convertir en tramo urbano a P9, nos falamos desde Padín, e, en terceiro lugar, medidas contra a contaminación acústica. Eu quero lembrar que o tramo desde Rande até o centro da cidade é un dos que presenta máis nivel de contaminación acústica do Estado en relación con o tema da autoestrada, non? É un tema pendente aí, non parece lóxico que os veciños e as veciñas teñamos que padecer niveis de contaminación acústica elevados porque hai vendas que están moi próximas á P9 e desde a apertura deste vial non hai ningún só metro de pantalla que reduza, que martigüe esa contaminación acústica, non? Entón, nós non só nos limitamos ao tema da supresión da peaxe, sino que queremos incluir dous temas que para nós van unidos e son importantes, que mellorarían a comunicación tanto de Teis como de Chapela, como o tema de mellorar a calidad de vida dos veciños e das veciñas que viven no entorno da P9. A realidade é que agora é un novo goberno, un novo ministro, e ele é o que ten que tomar as decisións. Pero lleváis 15 días sin saber nada. Nos oficialmente non sabemos nada. Sabemos o que ten aparecido en algún medio de comunicación, se nos ten preguntado, nos temos manifestado, o que sí está claro que a quen lle corresponde tomar decisións agora son os que están, e que o que queremos é tamén que concreten datas. O que non pode servir de excusa é que os que estiveron antes non fixeron. Ben, non vou dubidar se fixeron ou non fixeron. A realidade é que a supresión da peaxe non está, pero a quen lle corresponde agora tomar a decisión é o novo ministro de Fomento, non? Pero el anterior ministro de la Serna os había dado el sí, que se iba a hacer. Sí, dixo que sí, dixo públicamente, non nos dixera nos, quero lembrar que foi en xaneiro, que anunciaba nesa comisión de seguimento bilateral da P9, na que tamén está a Consellería de Infraestructuras, que ia suprimir esa peaxe, marcábase posteriormente un prazo de 6 meses ou 5 meses,
A realidade é que estamos no mes de xullo e non hai nada concreto. Este gobierno lleva un mes, es cierto que a lo mejor en esos 5 meses tal, pero ahora solo sería recoger ese testigo y hacerlo. Sería tan fácil como eso. Vamos a ver, eu non sei se é fácil ou difícil, eu creo que ten que haber vontade política. E se hai un anuncio, se ten que cumprir. Agora o que non vamos a aceitar é que queden suspensos a supresión da peaxe. A supresión da peaxe é un clamor social... Algo que el alcalde pedía una y otra vez, y ahora parece que ya sí, pero con más benevolencia, digamos, ¿no? Ben, nós o que vamos a seguir insistindo nesta liña, non? Nós o que agardamos é que o ministro e o novo goberno do Estado respondan en brevidade. Nós xa anunciamos, e quero anunciarlo aquí, que se non hai unha resposta voltaremos ás mobilizacións, nós non nos vamos a quedar parados. É certo que estamos nun período do ano moi especial, estamos nos meses de verán, pero ben, é certo que eles tamén poden decir que acaban de chegar, que necesitan tempo, pero nós non vamos a darlle... Non queremos que quede isto sin concreción, queremos que se concrete a maior brevidade posible. Reitero, non é cuestión de pasarse un problema uns ou outros, se era dos anteriores ou se é destes. Eu que creo é que é necesario unha solución e prazos concretos. E niso estamos a traballar, aí estamos traballando moi coordinadamente, como apuntaba en un momento, a Asociación Veciñal de Chapela. Convocamos de feito movilizacións, temos remitido varios escritos, como ben vos sabedes, e estamos nesa liña. ¿Cuándo esperáis una respuesta, más o menos? Home, como apuntaba, estamos o mes de xullo, un mes moi malo, e peor vai ser agosto. Daqui a setembro teríamos que ter unha resposta, non? Si daqui a setembro non hai resposta, é probable, eu anuncio xa aquí, que convocaríamos algún tipo de movimiento. Porque con lo que es el alcalde, no contáis que él pueda hablar con vosotros. Sabemos que no es muy receptivo hablar con vosotros por las cosas, pero no contáis a que él pueda movilizar y diga, oye, yo esto lo voy a llevar yo, igual que hoy anunció que va a estar el martes con Batet, con la ministra Batet, pues que ¿por qué no hoy también aprovechar y estar con el ministro y decirle, oye, suprime el peaje, que es algo que tal, que él pidió el otro día, decía que la semana pasada nos decía que pedía la dimisión del pastor por este tema, que había engañado a la gente? Bueno, pues yo creo que es el momento de que le coja el testigo y diga, no, es que no, que sean días. Vamos a ver, nos, o reitero que estamos a decir, nos o que queremos é a supresión, toda a xestión que poda facer o alcalde de vida sexa. Agora, nós temos claro que sexa un goberno dunha cor ou sexa un goberno de outra, nós o que queremos é a eliminación da peaxe. Por lo tanto, estamos a traballar niso. É unha reivindicación histórica non só de Teixeira Chapela, eu entendo que da cidade e da Bisbarra de Vigo. Non parece lóxico que se siga a pagar por o acceso á cidade, porque ao final, desde Randa Vigo, o acceso á cidade que temos pola P9, outras cidades galegas non teñen que pagar ningún tipo de peaxe, que non lembrar Pontevedra, Compostela, porque Vigo é algo que quedou aí pendente no seu día cando se suprimiu o peaxe do Morrazo, xa debou incluirse deste lado da ponte, pero si é certo que a presión social era maior no outro lado da ría, non? Quero lembrar que hubo manifestacións multitudinarias, non? De moitos centos de miles de veciños do Morrazo, de Vigo tamén, porque eu participei en alguna delas, pero é certo que a presión era maior do outro lado. Este tramo daqui quedou pendente e ben, agora eu creo que non hai máis excusas, non? É certo, non podemos seguir pagando cando demais, pois, un barrio como Teis, pois, padece graves problemas. Teis e todo Vigo, porque todo al final Vigo, eso beneficia a Vigo sí, al 100%. O sea, vamos a ver, eso beneficia obviamente a cidade, vai mellorar as comunicacións, nos entendemos, iso ten que ir unido, por eso apuntamos o tema de convertir en tramo urbano, con entradas e saídas, ten que ir unido un estudo de tráfico, non xa, cando estivéramos coa consellera de infraestructuras, ela coincidía connosco que hai que facer estudos de mobilidade, estudos de tráfico. Eu entendo que iso é necesario e ben, vamos ver que acontece nas vindeiras semanas, non? Otra de las cosas que te iba a preguntar, hace unos meses se suspendió que los camiones de más de 6 ejes pasasen por Sanjurjo Badía, una medida que al principio, ¿cómo está funcionando ahora? Home, vamos ver, nos entendemos que é unha medida necesaria eliminar o tráfico pesado por Sanjurjo Badía, entendemos que estáse a cumprir. Pero non era, o problema de Teis non era só en Sanjurjo Badía. Nos fixéramos moito fincapé, quero lembrarlo aquí, en relación ao tema, por exemplo, de Julián Estevez e da Avenida Guixá, que estaban a soportar tamén o paso elevado de camións de grande tonelaxe, porque ali había 2 depósitos, un na antiga Cansa e outro nun terreo contiguo, non? Onde eran as antigas instalacións de Reace. Non? A realidade é que a día de hoxe conseguimos xa, que grazas á presión veciñal, non quero dicilo,
porque había moitas denuncias desde había meses, desde había anos no Concello de Vigo e o Concello non tiña feito nada ao respecto. Eran depósitos de contedores que non tiñan licenza municipal e conseguimos que o de Crespo e Cousido que estaba en Rance pechara e o de os depósitos da casa está prácticamente xa pechado, porque conseguimos que se habilitaran dos espazos en Terreos, un portuario e outro no Consorcio da Zona Franca para ese almacén. Non parecía lógico que padecéramos o paso de camións, ou seja, iso está bastante controlado, non? Eu entendo que o de San Jorge Badía estás a cumplir, non nos constan denuncias, e o tema de Julián Estevez e a Avenida de Guixar, pois tamén está encamiñado, e reducimos moito pois ese paso de camións nunha zona urbana, moi próximo ao centro. É certo que lindando coa autoridade cos terreos portuarios, pero non cabe aí pois ese tipo de instalacións que teñen que estar obviamente en unha zona portuaria e nun polígono industrial, ¿no? Yo quería preguntarte por la relación que tiene la asociación y vosotros mismos con el alcalde, porque vosotros hay que reivindicar que si hoy tenemos un autobús más al Cunqueiros, gracias a vuestras reivindicaciones, las cosas como son. O sea, vosotros fuisteis los que abanderasteis eso y yo creo que todos nos hemos beneficiado de ese autobús, yo lo digo siempre, pero el menosprecio que hace desde la alcaldía, preguntas que yo mismo le he hecho hacia vosotros, tal, ¿cómo os sentís de alguna manera asociación de segunda o de tercera comparados con otros? ¿Por qué este tema con el alcalde? ¿Por qué el alcalde os trata así? Vamos a ver, eu quero dicer, eu comentaba tamén antes que nós somos unha asociación de veciños, ¿no? E o carácter dunha asociación veciñal eu entendo que ten que ter un carácter reivindicativo. Nós estamos para trasladar as diferentes administracións as demandas e as necesidades dos veciños e das veciñas, neste caso de Teis, dos diferentes barrios e lugares que forman un gran barrio como é Teis, ¿no? E nós queremos levarnos ben con todas as administracións e de feito eu quero facer aquí referencia a que mantivemos xuntanza sempre con calquera administración, pois coa Xunta, co Consorcio da Zona Franca, coa Universidade de Vigo, coa Autoridade Portuaria, coa Deputación de Pontevedra, sen ningún problema. Co Concello de Vigo, más que con el Concello, con el alcalde. O sea, es el alcalde el que incluso entra en la descalificación personal hacia ti, porque yo lo he vivido en una sala de prensa, hacia ti. En relación a contestarse a tua pregunta, que non quero fuxir, non nos consideramos nin de primeira nin de segunda, nós somos unha asociación con máis de 40 anos de historia, aí está o noso traballo, e eu creo que teñen que valorarlo son os veciños e as veciñas de Teis. A min o que poda pensar o alcalde importame bastante pouco. Por que? Ben, porque nós facemos o que creemos que é xusto e necesario. Gústelle a él ou non. Nós non estamos para agradar ao alcalde, nós estamos para atender os veciños e as veciñas. Eu, que son directivo, eu que me sinto orgulloso cando os veciños recoñecen a nosa labor pola rúa. Algúns gustarálle máis, gustarálle menos. O que ninguén podo negar é que somos unha asociación que reivindicamos melloras para o noso barrio, que denunciamos. E ademais é que se non carecería de sentido funcionar como asociación veciñal. Non somos unha comisión de festas, non somos unha peña, non somos unha peña, efectivamente, non unha comisión de festas, non? Pues pero sí que es cierto que hay asociaciones, donde yo vivo, por ejemplo en el centro, que no se ocupan de estos temas, como vosotros, o sea, nosotros tenemos problemas inmensos en la zona de Arenal, Rosalía de Castro, los vecinos han tenido que movilizarse solos, porque por ejemplo la asociación de Fuente de Agar no hace nada, hace cursos, se dedica a hacer cursos, pero cuando hay un problema en en Serafín Avendaño gravísimo, los vecinos han tenido que ellos mismos ponerse, pero no han tenido ayuda de esta asociación, porque claro, después... Ben, home, vamos a ver, eu creo que o goberno municipal de Vigo ten un problema de talante, non? Ten que saber recoñecer a importancia do movimento veciñal e de respetar o papel que teñen as asociacións de veciñais nun concello, que ten que ser o de trasladar, canalizar esas demandas, non? Hai unha falta, eu creo, grave no goberno municipal de Vigo de participación. Ainda que aparentemente é un goberno moi transparente, a hora da verdade, cando ti intentas trasladar reivindicacións que non lle gustan ao alcalde, porque non van por onde el quer, aí atopaste cos problemas. Entón ves que non hai unha participación veciñal, non hai unha transparencia na participación. El aparentemente parece un goberno moi transparente, moi participativo, porque atende a veciños e a veciños a través dun programa semanal que pagamos todos os vigueses e as viguesas, pero a verdade, cando ti a través do movimento veciñal unha asociación constituída traslada reivindicacións ao Concello de Vigo, todos son problemas.
ou son descalificacións. A nos inclusive chegou a acusarnos, que non lembraron aquí, cando foi o conflito por a xestión do centro cívico, de quedarnos con diñeiro. Gravísimo. Gravísimo, pero sin ningún tipo de proba. Unha acusación gratuita, co objetivo de descalificar esta asociación. Ou como tiven apuntados, inclusive descalificar a directivos. Por que non o fai con outras? Ben, terán que explicar cal é a relación que teñen co Concello e que é o que fan diante do Concello. Non o que está claro, que reitero, non me importa que poda pensar o alcalde, non é o noso problema. Nós o que queremos é que os veciños e as veciñas de Tei síntanse satisfeitos da súa asociación, e eu creo que deben de estar. Podemos facer máis, pero menos estamos facendo o que podemos, estamos a facer o que podemos, non? Dendo en conta, pois, as limitacións, somos veciños e veciñas que estamos de xeito desinteresado, traballando no movimento veciñal. Vosotros non cobráis, por... No, ningún directivo cobra, ningún directivo, pero estamos porque queremos. O sea, lo restáis a vuestro trabajo, a vuestras horas con la familia, por estar apoyando el barrio. Esa é a realidade, non? Claro, hai que acordarse que los políticos cobran, cobran. É que sabes o problema, a veces a concepción que hai errada, moitos veciños, moitos políticos, quero dicir, teñen, é que parece que nós estamos ao servizo deles e eles non están ao noso servizo. É unha cuestión de concepción, unha cuestión democrática, non? Nós non estamos ao servizo deles. No, pero es lo que dices tú, y yo lo voy a llevar ahora, digamos, aquí. Él tiene un programa en otra emisora, aquí nosotros no recibimos nada, porque bueno, somos incómodos también. Incómodos en el aspecto de que yo, si tú me haces que hay en Teis un problema, yo lo traslado. A veces es más rápido que lo traslade yo, que tú me lo digas a mí, yo lo traslade, y tal. Entonces, eso incomoda. Entonces, claro, de alguna manera él incomoda a esta gente que nosotros, pero yo creo que lo que se tiene que hacer es eso, o sea, lo que estáis, el trabajo que estáis haciendo vosotros, y lo que poníais al principio, que se haya conseguido ese autobús, por ejemplo, en Cunqueiro, es gracias a la Asociación de Vecinos de Teis. Sí, é un autobús que, bueno, era unha reivindicación dos veciños e das veciñas. Os veciños e veciñas viñan ao local da asociación a decirnos que hai un problema, que queremos ir ao Cunqueiro, non temos forma. Home, curioso é que un hospital, é certo que colocouse unha distancia importante, por exemplo, no caso de Teis, ou de outros barrios, e que o Concello non planificara como os veciños e as veciñas ian poder desplazarse ata ali en transporte público. Porque non todo o mundo ten opción de ir en vehículo particular ou en taxi. Entón, é ser, obviamente quedou demostrada a falta de planificación, porque co paso do tempo viuse que os veciños e as veciñas había unhas necesidades de transporte que non estaban cobertas por as liñas actuais. Pero chegamos a iso non por querer molestar a ninguén, sino porque os veciños e veciñas viñan a protestar e nos trasladábamos esta reivindicación ao Concello e o que recibíamos era o silencio. Que cal foi a necesidade? A mobilización. E quedou demostrado que coa mobilización social unha vez máis se poden conseguir cousas. El logo vendeu esa posta en funcionamento desa liña como un logro dele. Ben, é o seu problema. El sempre intenta vender o que el fai como un logro dele. Ben, é o alcalde. Ahora, eu creo que os veciños e as veciñas saben de Teis e de outros barrios da cidade que ese autobús conseguiuse pola movilización. Yo me acuerdo que vosotros llegasteis a ir con un autobús de cartón al Concello. Y eso llamó mucho la atención, en los medios lo recogimos, y yo creo que eso fue, digamos, ya la punta de la lanza que consiguió. De ahí a los meses se consiguió. Ahora entendes, Mauro, porque o alcalde non fala un denor, ¿no? Sí, la verdad que sí. Yo quería preguntarte por, digamos, el proyecto Estrella de Teis. ¿Qué es la ETEA? La ETEA, hay tantas administraciones metidas ahí que quizás a veces arrojan la pelota a uno, ahora también con el tema de los edificios para la universidad. ¿Cómo está ese proyecto? ¿Cómo lo veis vosotros? Que estáis viviendo, digamos, día a día, no como a lo mejor nosotros que no estamos tan cerca. Vamos, la verdade é que é unha mágoa que a ETEA, logo de transcurridos bastantes anos, quero lembrar que foi en 2002 que os militares saíron desta instalación, os avances foran poucos. Aí temos unha xoia, temos un diamante para a cidade de Vigo, non? Calquera persoa de fora que ven a visitar, eu meses atrás acompañei unha persoa que quise mostrar de ETEA, o que se pode mostrar, e dicime, pero aquí tedes unha maravilla, polo seu emprazamento, non? Polo seu tamaño, non? Iso vai bastante a modo, non? Como ben te apuntabas, hai varias administracións implicadas, se o Comercio da Zona Franca, se a Universidade, se a Xunta, se o Concello, pero ben, a verdade é que aí vai moi a modo, non? Nos conseguimos, e eu quería centrarme en dúas cousas que eu creo que son importantes, conseguimos, non nos sós, sino eu creo que aí tivo un papel fundamental o anterior reitor, Tanomato, non? Que foi o de desbloquear, que o alcalde estaba bloqueando, quero lembrar, a través do Consorcio da Zona Franca, que o Campus do Mar fora para ETEA, non? Iso está parcialmente desbloqueado, agora teria que comezar a camiñar, vai moi a modo,
que é a rehabilitación de dos edificios, o Siemens e o Faraday. Son dos edificios emblemáticos que están ali na praza principal, e eu creo que iso ao longo do vindeiro ano, eu pensei que xa este ano ia ir, pero a verdade non foi especialmente a modo, porque aí un edificio vai no recuperar o consorcio e outro a universidade. Nós temos pendentes tamén falar con o novo reitor, que vamos a xuntar para a semana que ven, porque el tiña algunhas dúbidas, queremos saber realmente que opinión ten sobre o tema. E logo outro tema importante é o tema do bordeo litoral, os espazos públicos do bordeo litoral, é dizer, o parque e o paseo, que están nunha situación de abandono, non? O parque foi... A que le corresponde? Sobre iso quería incidir. O parque foi creado pola Xunta no ano 2013 a petición dos veciños e dos colectivos de Teis. Fixo ali unha actuación Agustín Hernández, daquela conselleiro de Infraestructuras, que todos se lembraredes. E o problema de mantemento, claro, a Xunta di que non ten capacidade para mantemento, que non é unha competencia deles, e por outro lado está o paseo, non? Que iso, ese paseo xa estaba, pero aí fixo unha actuación ao Concello de Vigo no seu día, mellorando o firme, colocando farolas, bancos, pero en ambos espazos tiña un problema grave de mantemento. Eu quero lembrar que en 15 días, logo de varias xestións, tamén coa Xunta, finalmente, eu creo que con bastante atraso, trasladoulle ese espazo, ese parque público ao Concello, non? Polo momento non sabemos se o Concello vai asumir ou non, eu entendo que o lógico que asuma, pero entre o parque e o paseo son os espazos máis usados polos veciños, porque están ao borde do litoral en contacto coa praia da Punta e coa propia praia interior que ten a Dársena, e nos entendemos que ese espazo non pode estar no estado que está actualmente. Cortase a vegetación como moito unha vez ao ano, no paseo non hai papeleiras, nós isto temos denunciado xa varias veces, non? Iso aí daría para ter outro Samil, porque a superficie que claro, es que eso podría ser otro Samil. Eso es lo que habría que pensar, ¿no? Que realmente gente que estamos en el centro y vosotros entendéis, podríamos acercarnos mucho más fácilmente ahí que ir a Samil, que tienes que recorrer toda la ciudad. Entonces, pero si no hay servicios, si no hay esa serie de cosas... Mira, que nos, por exemplo, unha cuestión tan básica como unos baños públicos, levamos anos reivindicando, ¿no? Nos pensábamos que nese parque público podría acollerse, pero claro, logo se nos di que ten que ordenarse, que ten que autorizarse, sempre cuestións administrativas, non? Eu observei aí, sobre todo, no tema dos espazos públicos da TEA, falta de colaboración, entendemento entre as administracións. Principalmente, eu creo que o alcalde ou o Concello de Vigo non ten amosado especialmente interés. Eu, se fora concelleiro ou gobernante da cidade de Vigo, estaría encantado de asumir ese espazo. Esos ambos espacios. Es que es raro porque el alcalde con la vía verde, con el que se va a hacer, que se va a gastar 5,5 millones de euros en esa vía verde, con el cinturón, también el cinturón verde, que no se haga una actuación en ese barrio es raro, porque realmente sería un nuevo pulmón para la ciudad. Sí, bueno, vamos a ver, si miramos cara atrás, varias veces saiu falando da ETEA, de que cando foi o tema da apertura para poder entrar, pero logo, ahora, da verdade, home, é curioso, reitero, que non haxa papeleiras no paseo que ele inaugurou e que nós temos reiterado reiteradamente, ou que cuestión como cortar a vegetación fágase de cando en cando se está nun estado bueno, que é vergoñento. Ben, ou porque non hai máis baños, porque non hai servizos como te apuntabas, ali se podría facer outro Samil perfectamente, porque o Concello non quer, non hai vontade política, pois non sei, os investimentos están indo para outras zonas da cidade. Eu creo que hai un diamante, pero hai un diamante no que decía como unha zona de esparcemento da cidade de Vigo, porque hai praias próximas, e tamén para pues, dotar a Vigo de outras infraestructuras, o tema do Campos do Mar. Por exemplo, a Xunta tamén anunciaba o ano pasado unha residencia para maiores, que, por certo, desde aquela, e disto hai máis dun ano, non sabemos nada, foi un anuncio, non hai un proxecto que non saibamos. Ben, aí son 115.000 metros cuadrados, están as instalacións deportivas, que, por certo, quero lembrar que tamén aí tivéramos unha polémica co alcalde, porque cubrir a piscina, eu quero lembrar que aí había unha piscina, que xa utilizaban os militares, e el... ainda que ele anunciara que esa instalación se ia recuperar e hubo investimento público aí, ao final cubriuse de maneira temporal, pero ben, o que sabemos todos e todas é que iso ao final non se vai poder recuperar porque a piscina non está utilizándose non se está utilizándose, cubriuse cunha lámina, o vaso está, pero ben, a maquinaria que existía está deteriorada, hubo un investimento de dinheiro público
E el, pois, argumentando que en Teixa tiñamos unha piscina, que é certo, que hai nas Pontadas. E en Samil hai varias piscinas. Sí, pero para difícil de entender, porque claro, nos entendíamos que a piscina non era só para Vigo. Aí podía haber, pois, algo parecido aos instalacións que hai en Barreiro ou en Navia, máis que auga, que pudera ser un complexo deportivo, que tivera ximnasio, que tivera ese tipo de instalacións de spa. Ben, e aí se podía facer na tea, sería un lugar apropiado, con mar próximo. Por que? O sea, os sentís abandonados en ese aspecto? Home, vamos ver, el sempre fala de que fai un gran investimento en Teiz. É certo que el, desde que alcalde, houve investimentos importantes en Teiz, pero que Teiz tamén ten moitas necesidades. É un dos barrios máis populosos da cidade. Eu creo que o investimento tiña que ser maior. Hai moitas cousas que facer, porque ademais son investimentos, como no caso da ETEA, que non só vai a disfrutar, claro, porque sino a cidade. Claro, es que la ETEA sería un pulmón para que la ciudad se repartiese, no se colapsara Samil y tuviésemos esa opción. Al no tener eso, lo que pasa es que yo quiero decir una cosa, el problema es que estos proyectos de anuncio no se hacen. Si fue con la panificadora, llevamos anunciando la panificadora, no sé qué, ahora con el barrio del cura, es que estamos, no sé qué, van a empezar. Y al final, la sensación, nosotros este canal de televisión lleva un mes ahora, pero llevamos 2 años, la sensación que tengo yo es de que se anuncian maquetas como cuando él estaba en el puerto, pero nunca se llega a hacer nada. Nunca se llega a hacer nada. Se gasta 1 millón de euros en luces, que por ejemplo, no sé, ¿entendéis qué luces se pusieron de Navidad, por ejemplo? No, vamos a ver, sí que é certo que nos observamos que houve máis iluminación de Nadal que outros anos, pero eu tampouco coincido co criterio de que todas as ruas de Vigo teñen que estar iluminadas. Claro, es que iso non ten límite. Es que parece que los del centro somos diferentes. No, pues vamos a ver, la iluminación de Nadal sempre hubo, ninguén é contrario, porque efectivamente son as festas que teñen moita tradición, que todo o mundo celebra, que fomenta o comercio. Pero gastarse un millón de euros... A mí me parece excesivo, pero o deste señor todo... Claro, logo tedes atendido outras cousas, ¿no? Claro, porque a lo mejor ese 1 millón de euros, yo no digo que te gastes en unas cosas, pero que a lo mejor la piscina de Teix era para mí más prioritaria que hacer unas macroluces. No, porque ademais a piscina, eu quero lembrar que xa estaba a funcionar cos militares, o goberno posteriormente investiu parte do diñeiro para poñela en marcha e da noite para a mañá deciden facer outra cousa, a pesar de que non tiñamos dito que había que recuperarla. Sorprendentemente, pois el decide que non, as súas prioridades eran outras, perdese un diñeiro público aí investido, perdemos unha infraestructura, unha instalación deportiva, por un capricho de, ¿no? O gastarse 35 millones de euros en el estadio de Balaidos. Sí, vamos a ver, porque ahí se podía haber destinado, creo yo, y eso era una propuesta que el Celta aceptaba, era yo acabo la obra y tú me das una concesión a 50 años. Y con ese dinero, pues se podía haber hecho una ETEA o 3 ETEAs nuevas, como en 35 millones de euros. O da ETEA realmente é unha mágoa, non? Entendendo que teñen que implicarse diferentes administracións e que debe de haber diálogo, consenso e actuacións conxuntas, o que sí é certo é que é unha mágoa que estamos a perder unha oportunidade importante, están pasando os anos, ainda que se van facer cousas, moitas se teñen que estar feitas, e a min o que máis me doe como veciño de Teix é comprobar iso, que aquele espazo que podría ser outro Samil, pois témolo abandonado. Pero la sensación que yo tengo, por lo que tal, es que se bloquean por la falta de diálogo que tiene el alcalde con las otras administraciones, porque si fue con el transporte metropolitano, si todo el mundo estaba más o menos de acuerdo, la cabezonería de él con la Xunta, con tal, de no llegar a ese tema, porque al final Redondera consiguió lo que quería, que era tener una tarjeta, sí, o le preguntaban hoy, la tarjeta verde pero es blanca, no sé qué, o poner hoy un tranvía. Yo decía, no, pasa que, sabes o que pasa? Que eu creo que busca moitas veces o enfrentamento gratuito con outras administracións, moitas veces sin necesidade. Eu creo que iso non beneficia, non? Perjudica. Pero non perjudica a cidade, porque no tema do transporte metropolitano vémolo claramente, pero dalle rentabilidade, non? Dalle rentabilidade, el cree que lle vai dar rentabilidade, ou está a dar rentabilidade, ese enfrentamento, ese localismo, non? Ben, eu creo que ese non é o modelo de cidade máis interesante, porque unha cousa é reivindicar o que é necesario e outra é buscar o enfrentamento por buscarlo, non? Un enfrentamento gratuito, non? Ben, e nos
entonces ahí, pues iso, no tema Claro. da idea, vemos ese problema. Yo, en el caso del transporte metropolitano, es una cosa que yo creo que estás de acuerdo, que nosotros, yo no, con mis impuestos, yo no querría que, sinceramente, que la gente redondela viaje gratis en Vigo. Yo no lo veo bien. Bien, lo puedo compartir, pero si hay una ley que hay que hacer, pues tal, pero nos abocamos a eso por ese tema. Entonces, Además, ¿cantos son? Vamos a ver. el problema es cuánta gente viene de Redondela a trabajar a Vigo y nos deja dinero también. Habría que buscar una fórmula. Por un lado falamos de área metropolitana y por otro lado estamos poniendo trabas, ¿no? ¿Cantos veciños de Chapela son veciños nosos tamén? Pues sois linda, as parroquias son lindas. Cantos veñen a Vigo? Cantos son os usuarios? Cantos lle supón o Concello? Eu non digo que veñen gratuitamente, o que non parecía lógico é de un día para outro, logo de tantos anos estar disfrutando cortarles cunhas liñas que van a Chapela, cortarles iso, habría que buscar unha solución beneficiosa para todos, ¿no? Para Vigo, para Redondela, para os veciños de Chapela, pero non decir, pues non, pero non ahí, usar o transporte, ¿no? Yo creo que aquí se además son persoas que muchos traballan en Vigo Vigo, y dejan de Vigo, que consumen en Vigo, o vienen a comprar a Vigo, o sea, que vamos a por unha cancela nas 4 pontes, es que a veces cancela para Vigo allá de todo, é que Vigo é tamén en parte por aqueles moitos veciños de Vigo que se tiveron que mudar a ver concellos limítrofes, e Vigo e o seu entorno, non? É ser, ben, Chapela é de Redondela, é ser, realmente só aí non Vigo máis que en Redondela, o sea, é todo un sinsentido, non? Todo é buscar un enfrentamento gratuito. Yo hago siempre una analogía, lo hice en El Gato al Agua, que es, somos la aldea de Asteris, estamos rodeados, nosotros nos hemos cerrado y no podemos ser, debemos retirar esas vallas y decirle, oye, el que quiera venir, que venga, porque a mí hay una reflexión que hacía el otro día, es, si el alcalde hace que vengan los inmigrantes del Aquarius a Vigo, y se les dan, en cambio a los vecinos de Chapela les vamos a negar a nuestros, que son vecinos, que nos dan de comer, porque muchos de ellos nos dan de comer. Entonces digo yo, oye, si este señor viene aquí y gasta en Vigo, pues tendremos que también facilitarlo para que tengan, pues a lo mejor no una tarjeta como tal, pero algo parecido para que puedan hacer. A pregunta que nos teríamos que facer é cal é o proxecto de cidade, cal é o modelo de cidade que ten este señor, porque eu non acabo de entender. Yo tampouco. Parece que por un lado falamos dun área metropolitana e por outro lado estamos intentando buscar problemas con concellos limítrofes que gratuitos que podían ter outro tipo de solucións co diálogo de feito que se estaban recollidos pois na... Yo no sé cuánto valdría cubrir o utilizar la piscina de la ETEA. No, fíxate máis, el da piscina de ETEA chegou a facer declaracións ao medio de comunicación importante da cidade que ia utilizar con auga salgada, ia utilizar esa piscina, non? Pues una idea, anuncios, proxectos que o mellor eran unha boa idea, ou era costoso, non o sei, pero que el fixo anuncios, promesas en relación a esa piscina, non? Inclusive, quero lembrar, cando Emilio Pérez Touriño, daquela presidente da Xunta, viñeran a visitar, a asinar xa un daqueles documentos para poner en marcha a ETEA, para desbloquear o tema de que a zona franca, comprar a zona franca ETEA, pois se anunciaba ali que cando fora alcalde, antes de ser alcalde, que ia recuperar todas as instalacións deportivas. Es que a realidade é que logo recupera unha parte, claro, ¿no? El tema es, Mana, que es genial que vengan conciertos, nos va a costar $500,000 euros. Entonces, claro, tú dices, y a lo mejor ese $500,000 euros, si nos lo gastamos en recuperar la piscina de ETEA. Sí, bueno, pero as prioridades son outras. Vamos a ver, por exemplo, o tema dos servicios sociais, que non é un tema que nos toca nos moito, pero hai grandes necesidades sociais na cidade de Vigo e hai deficiencias, por exemplo, no tema de persoal, nas axudas, é certo que hai unhas axudas, pero eu sei de xente que non lle conceden por uns criterios moi baixos. Faría falta máis axudas para máis familias. Entón, por lo tanto, por que non se destinan? E que o problema de Vigo nestes momentos é certo que non é un problema de económico, é un problema de saber cales son as prioridades. Tenemos un superávit, según parece. Sí, pero en que o gastamos, ¿no? En seguramente tener que pagar el auditorio, pagar un auditorio que nos va a costar 34 millones de euros, parece ser la cifra más baja que da él, esperemos no tener que ir a los 77 que dice el PP, o los 2 parkings que tendremos que también dice el PP, que son 17. Es que como tengamos que gastar eso, volvemos a lo mismo. ¿Por qué tenemos que recuperar cosas de concesiones? Oye, a mí me hace gracia cuando el alcalde dice, no, es porque, claro, esto lo hizo el gobierno anterior. Pues si ha habido una mala actuación de alguien de un gobierno, para eso están los juzgados, como dice él. Pero eu fago unha pregunta, Mauro, el canto se nos leva da alcalde, vai camiñando. 11 años, vai camiñando, 11 cada 11, sí. É lo que non se pode estar lembrando continuamente sempre de gobernos anteriores, porque claro, cando ti levas 11 anos de alcalde, é difícil comprar. Eu tamén quería facer unha referencia
que sabes que temos pendente. Sí, bueno, que ahora eso, me imagino que en días, ya, deberá ser en días, ya. Nós tamén xa hai semanas que lle escribimos a nova ministra, co cambio, non? A nova ministra de Traballo e Migracións e Seguranza Social, solicitando a cesión dese edificio, non? Que era o antigo centro de saúde, que está ali en Enrique Lorenzo. Non é unha reivindicación só da asociación, tamén das AMPAs, outros colectivos de TESE. E del alcalde, Sí, pero a verdade é que ese edificio non está cedido, pero quero lembrar que comezamos a falar, o alcalde comezou a falar o ano pasado en setembro, máis ou menos, comezou a falar cando xa levábamos algúns reivindicando iso desde hai anos, e non fixo un caso. De feito, quero facer referencia que en 2015, estamos en 2018, a asociación mantivo unha xuntanza co director provincial da Seguranza Social precisamente para falar sobre ese edificio, e ele nesa xuntanza, non é o que está agora, o outro anterior, manifestounos que non houbera ningunha administración interesada na cesión dese edificio. Pues él dijo que sí. Si no, él pode decirlo a partir de setembro de 2017, pero nós fomos en 2015, non? Hai 3 anos, e non había ninguna solicitude, curiosamente, non? Cer que unha vez máis os veciños e veciñas comezamos a pedir como pasou co autobús, entón el chúmase e asume unha reivindicación que pareceme lógico que o faga e pareceme ben, pero quero lembrar que fóramos os veciños e as veciñas que comezamos a falar e a reivindicar. Non é algo que xurdira del, non? É dizer, él até ese momento nunca manifestou interese por ese edificio que levaba anos abandonado. De hecho, decía que tenía un plan B para si nos daban ese edificio, que tenía un plan B para TEIS para hacer otra biblioteca. Sí, pero ese plan B no hará falta porque él dijo, yo ahora tengo interlocutores. O sea, yo le decía, hombre, yo espero que, a lo mejor no en días, pero en septiembre, que ya ese edificio pase a manos. Digo unha cousa, non hai plan B. O plan é ese edificio. O edificio que reúne as mellores condicións polo seu emprazamento, polo seu tamaño, ese. Nos, ademais, non apuntamos só que sexa biblioteca, que hai moi poucas na cidade, por certo, sino a que sexa tamén un local juvenil, que poda ser unha ludoteca, que teña diferentes usos dirixidos á xuventude do barrio, non? Ben, efectivamente nos agardamos que o novo goberno deba desbloquear esa situación. Porque vosotros tenéis un centro cultural. Nós temos un centro social que é da Xunta, temos o famoso centro social, o cívico, perdón, que agora chaman de Oficina Municipal de Distrito, porque claro, cando non lle convén cambia de nome, eran os centros cívicos, non sei por que lle quiso cambiar de nome, pero son cuestións do Concello que algún día terei que explicar. Ese centro cívico que nos gestionábamos e que se nos expulsou, todo para dar unha empresa, tamén quero dicirlo, non? É dizer, non o gestionar ben a asociación, pero prefiren que yo dé unha empresa. A empresa debe ter máis interese cos vecinos que vivimos ali, que aquilo funcione mellor. Pero son destas cuestións que este señor executa todo por botarnos anos dali, porque claro, non lle gustaba que nos lle dixéramos o que ten que facer en TEIS, denunciáramos o que non fai e ao mesmo tempo que nos den unha subvención para manter o edificio, claro, iso non lle gusta. Volvemos a estar en el o conmigo ou contra mí. Sí, por desgracia sí, pero ao final aí perdemos os veciños e veciñas, porque eu creo que a xestión do centro cívico agora con esta empresa, que é unha empresa privada, que é que xestiona todos os centros cívicos da cidade, hai máis, hai o de Teixo, o de Casco Bello, o de Coruxo, de Sallans, creo que son, pois ao final a calidad do servizo é peor. E non pode pasar que esa empresa acabe pasando como la del auditorio e despois tengan que rescatarla e nos cueste dinero. Non sei, non coñezo cal é a concesión. Porque claro, yo tampouco, no puedo, pero bueno, pero que viendo lo que se está haciendo, porque claro, hay que recordar que en el auditorio se está inyectando dinero, pero a mansalva, porque con las aulas de la UNED 600.000 euros. Es que, claro, a lo mejor mucha gente cree, es que sois críticos. No, yo no soy crítico con el alcalde, yo digo la realidad. La realidad es que se está inyectando dinero y que se recupere un auditorio y que te digan que es una ganga por 34 millones de euros. Porque además si se va a vender el hotel y vamos a ver a qué precio se puede vender ese hotel, porque por lo último que sabemos, muchas cadenas hoteleras decían, yo no, gracias, quedaros con él, porque claro, si vendes también el Hotel Samil, que el Hotel Samil sí tiene un emplazamiento privilegiado, pero tampoco muchas cadenas de hoteles a lo mejor están dispuestas a ponerse ahí. Entonces, claro, lo que decías, realmente, si todos estos centros cívicos, yo creo que deberían ser gestionados mejor por asociaciones. Home, nos creo que o noso exemplo era un bo exemplo, non? Nos, a diferencia dos outros centros cívicos, os gestionábamos directamente nós. Eu creo que aí está o exemplo da actividade que había anual, da programación que existía, a ampla oferta de actividades que se ofertaban no barrio de Teis, pasouse a unha empresa privada e a xestión, eu creo que
saímos perdendo, hai menos actividade. Obviamente, porque a empresa non ten o interese que tiñamos nós ao vivir ali, pois queríamos que aquilo funcionara, reactivalo, unha oferta cultural ampla para o barrio. Nos éramos os primeiros interesados porque veíamos ali, claro, unha empresa, pois máis ou menos pode activar, cumpriría os mínimos e listo. Ben, quen sabe perdendo teis, non? E ben, esa é a realidade. Con el mercado de teis, como ha habido unha reforma? Como veis? Non, con o mercado ainda non houve ninguna reforma. O que houve, ben, ele anunciaron que ian a cometer unha reforma, polo que eu sei, no orzamento deste ano non hai unha partida, non me lembro agora, que non era moi grande, pero ben, o mercado, hasta agora, en xullo, non se lle tocou a nada. Non se lle tocou a nada. Lo anunciaron. Eu creo que sí necesita unha reforma. Eu que son, ademais, veciño, cliente do mercado, por recoñezo que necesita, o proxecto do mercado necesita actualizarse, non? Eu creo que hai exemplos, estamos a ver, pois, o que se fixo no mercado do Progreso, o do Berbés, o mercado de... Pasa que lo del Progreso ha sido, digamos, años e años e años e años. Casi 6 años. Eu creo que a remodelación non pode ser de tanto tempo, pero a realidade é que a día de hoxe, eu, como veciño, sei, non hai nada feito ali. O alcalde anunciou, ben, eu sei que no orzamento deste ano hai algo, alguna partida, pero a realidade é que ata agora non se fixo nada. Vosotros, en el tema de seguridad, más o menos, el barrio no estaba, es un barrio bastante seguro, podemos decirlo ahora, comparado con lo que, por ejemplo, estamos viviendo en Torrecedeira por los movimientos vecinales. A menor non nos consta graves problemas de seguridade, sempre, puntualmente pode haber unha cuestión, como en todos los sitios. Non me consta, a por lo menos non nos consta ningún problema grave. ¿Y alguna reivindicación más que tengáis? Home, eu, por exemplo, dous temas que quería comentar que parecenme importantes son a necesidade de mellorar os parques infantís. Ainda que o alcalde hai un ano, a raíz de que nos comezamos tamén a mobilizar, inclusive fixéramos unha concentración, é necesario a remodelación do parque de Pedro Alvarado. É certo que está aí pendente, pero isto xa hai un ano. Pero él anunció que iba a remodelar todos los parques con tirolinas, con no sé qué, gastándose tal. En Navia aquello va a ser a día de hoxe, casi Disneylandia. A día de hoxe Pedro Alvarado non se lle tocou, disto hai un ano. E logo a necesidade de dotar de máis parques infantís, porque ainda que se cometa a mellora do parque de Pedro Alvarado, que está ali no entorno de San Jorge Abadía, unha actuación necesaria, é necesario aumentar os parques. Nós, de feito, propoñíamos, pois, a unha relativa distancia deste de Pedro Alvarado, frente ao centro cívico, hai un espazo municipal, un terreo, que está abandonado, e ali podía ser un parque moi bo. E logo tamén a necesidade de mellorar os parques da Guía da Rioxa. Teis conta con dos grandes parques, que son a Guía da Rioxa, pero a verdade, no caso da Rioxa, hai un parque infantil moi pequeno, sería necesario ampliarlo. Iso que xa se ampliou no seu día, pero así todo sigue sendo pequeno, e aposta en valor destes espacios, ¿no? Creo que necesitan máis atención, ¿no? Para finalizar, yo te quiero preguntar, hace cosa de un año y medio, se habló, se nos dijo en rueda de prensa que en la calle Santander se iba a hacer una gran glorieta donde se iba a tal. A día de hoy no hay nada. No, está pendente de comezar en breve. Eu creo que inclusive pode ser, polo que eu sei, isto habrá que velo, é posible que para a semana comece esa obra. Pero de momento, o sea, tras un año y medio seguís sin eso. Seguimos sin eso. Pero porque se hizo otro anuncio. Pero iso teño que decir que tamén vai traer algún problema, porque non xa mantivemos algunha xuntanza cos veciños, porque claro, aí vanse suprimir sobre 20 prazas de estacionamento, e o problema non é que se humanice, que ninguén é contrario, o problema é que estamos a observar que teis un problema de estacionamento grave, que non é de por los coches. E parkings tampouco tenéis. E estacionamento non hai. Entón, claro, aí temos un pequeno problema. Entón, aí no tema desa praza de San Jorge Abadía, que é entre a rúa San Jorge Abadía e Santander, como era, que aí co barrio das Flores, pois os veciños e veciñas outro día manifestábanos a súa preocupación sobre que vai acontecer con esas prazas que desaparecen. Porque, claro, o máis probable é que se vayan a estacionar o barrio das Flores, que xa está saturado. Colapsándolo máis. Entón, claro, a xente di, ben, aquí hai un problema de planificación, fanse humanizacións, pero logo non se pensa, vamos a ver, a xente onde vai levar os coches. Eu non son contrario ás mesmas, é o contrario. Eu entendo que temos que gañar espazo para os peóns, pero habrá que habilitar zonas para deixar os coches. Pero para los peatones, yo no sé, yo ahí voy a decir que peco un poco porque pero no sé, pero nosotros, por ejemplo, en el centro tenemos, se han hecho aceras, macroaceras para terrazas. O para nosotros lo hemos denunciado varias veces en el informativo, porque lo que hay es, no puedes pasar. O sea, la calle Rosalía de Castro es impradeable. Te lo dice todo el mundo,
se lo dices, te dicen, la ordenanza de terrazas. Ya va a salir, llevan con el ya salir 4 años. No sé si vosotros en este caso no tenéis ese problema de momento. Sí, vamos a ver, o problema das terrazas vamos a ver, é certo que se fan grandes beirarrúas, pero creo que o das terrazas habría que limitar de alguma maneira, porque senón, claro, aí colisiona o interese do que ten o local de ter unhas terrazas, de que a xente poda tomar unhas terrazas, a mí son o primeiro que me gusta, pero logo temos que ter tamén sitio por pasar. Pero, ou hai un acordo, ou por se non temos un problema que non pode ser que determinados establecementos hosteleros ocupen toda unha beirarrúa. Iso non é lógico, iso ten que estar regulado, Tiene, pero de momento llevamos 4 años esperando y se lo preguntamos a Carlos Font continuamente, por eso, y no hay respuesta. Anxo, cuando quieras, estás invitado siempre que queráis. Este es una televisión independiente donde la gente puede venir, expresarse libremente y decir cómo has hecho tú. Pues nada, muchas gracias por convidarme, sabedes que estamos a vosa disposición tamén para o que queráis. Igualmente. Bueno, pues despedimos ya nuestro espacio de Foro Hermes. Como ven, aquí pasan toda la gente que quiere venir y acudir. Es cierto que el alcalde no quiere venir, no sabemos por qué, llevamos 2 años pidiéndole una entrevista y sigue sin venir. Gracias a todos por estar ahí.